Desde a Asociación Cultural Morreu o Demo propoñemos neste obradoiro un achegamento global ao espectáculo tradicional de títeres de Cachaporra. En primeiro lugar, presentamos ao alumnado esta forma de teatro de monicreques que ten unha tradición de varios séculos e se estende por toda Europa. En Galicia, o seu representante é o personaxe de Barriga Verde. Despois de ver unha mostra dunha escena clásica de títeres de Cachaporra, debatimos sobre os aspectos violentos e sexistas que podemos detectar nela. A partir de aí, lanzamos o desafío ao alumnado. Sodes quen de facer a vosa propia escena de monicreques, dende o guión á representación, sen recorrer á violencia para resolver os conflictos entre os personaxes? Organizamos o grupo en varios subgrupos que deberán identificarse como unha compañía teatral e crear unha historia en poucos minutos. Nos acompañámolos no proceso de deseño de personaxes, orientándoos para que fuxan de estereotipos de xénero e para que busquen unha solución non violenta ao conflicto presentado. Unha vez definida a historia, comeza a construción dos bonecos. Con materiais sinxelos, cada participante construe o seu personaxe, tentando caracterizalo segundo os atributos que lle asignou o grupo. As nenas e nenos descóbrense capaces de construir un monicreque coas súas propias mans e facelo único, diferente a todos os demais. Descobren a expresividade do títere de luva, que con moi poucos elementos pode transmitir tantas emocións. Xa só queda poñer en escena a peza teatral creada en tan pouco tempo. A aula convírtese nun teatro onde os e as monecreiras conseguen, en tempo récord, escenificar pequenos conflictos da vida cotiá e resolvelos de xeito intelixente, divertido e pacífico. Que comece o espectáculo! Hoxe vamos comer peixe, ok? Ou nena, hai que facer cousas diferentes. Ana, que xogo máis divertido! Fago unha comida. Que vas facer de comida? Tortilla de patatas con xamón. Que rico! Entón non como polo cauco con